primeira rolda de prensa que se convoca. Defensa na época do señor Zapatero. Esos aí en ambos dos partidos diferentes. Gracias por acudir a esta nosa convocatoria do Partido Popular. Quero avanzarlles que a Xunta Directiva en pleno do Partido Popular de Galicia, encabezada por o presidente do Goberno e do Partido Popular, Mariano Rajoy, tamén do presidente da Xunta e presidente do Partido Popular de Galicia, Alberto Núñez Feijóo, vai a estar mañá no funeral que se vai a celebrar ás 12 na Catedral de Santiago. A carón deles van a estar varios dirixentes do noso e de outros partidos, van a estar responsables de outros territorios, como pode ser o presidente da Generalitat Valenciana, Alberto Fabra, destacados membros do Goberno Central e, ademais do seu presidente, como xa dixen, previsiblemente tamén van a estar ministros como de Xusticia, Alberto Ruiz Gallardón, a ministra de Fomento, Ana Pastor, a ministra de Sanidade, Ana Mato, o de Industria, José Manuel Soria, e mesmo se poderían engadir nas próximas horas outros nomes a todos estos. Calquer cidadán que o desexe pode seguila ali in situ a través de unha pantalla que sabemos que a Xunta vai a colocar aos pés da porta principal para que todo aquel que queira acercarse, e se non lle posible incorporarse á catedral, pois tamén desde ali poida seguir todo o que acontece dentro e poida rendir ese último ou penúltimo homenaxe a don Manuel. Mañá vamos a estar recordando na catedral e a partir dese momento vamos a seguir traballando como traballaba don Manuel, a pesar de que, evidentemente, sin él vamos a perder un referente importante, pero vamos a facer o que a don Manuel tanto lle gustaba e no que era tamén un gran especialista. Vamos a seguir gañando eleccións por Galicia, para Galicia e por España.